Ola, moi bo día a todos desde aquí, desde Fitur 2025, dende Madrid. Son María Lema, concelleira de Turismo do Concello de Dumbría. Estamos aquí, a Asociación de Concellos e o Camiño de Muxía a Fisterra, presentando o noso itinerario, o itinerario xacobeo que parte de Santiago de Compostela e que transcurre ao longo do concello que formamos a asociación. É moi importante a labor que se está facendo dentro da asociación para divulgar e preservar este camiño e darlle máis valor e darlo a coñecer ao mundo. Son moitos que chegan ata Fisterra e ata Muxía buscando esa fin do mundo, esa posta do sol. Nós, dende Dumbría, onde é a bifurcación do camiño cara a Fisterra e Muxía, sempre tentamos promocionar o camiño e estar divulgando, tamén con esa fantástica figura que podedes encontrar no camiño, o Wagner. Non lle tiñades medo, o Wagner, ao final, é un peregrino máis no camiño. Creemos interesante que as actividades que están facendo dentro da asociación e animamos a todos a que